Nova vida para o antigo ximnasio do Colexio da Once en Pontevedra. O Concello dá por prácticamente rematada a renovación destas instalacións, a falta de colocar un pavimento especial pensado para absorber a enerxía dos impactos e reducir o risco de lesións. Desde que asinamos no seu día o convenio da Once, pois a verdade é que un antes e un despois, non? Estamos nun pabellón que necesitaba unha remodelación urgente e para darlle para que sea un equipamento realmente do século XXI. Non? Os traballos centraronse na mellora da eficiencia enerxética das instalacións e dos espazos de adestramento e competición e na renovación dos seus equipamentos, obxectivos que permitiron que as obras se financiaran cos fondos EDUSI concedidos ao Concello. Supón un avance importante dentro do que é o conxunto de instalacións deportivas do Concello de Pontevedra, na mellora destas instalacións e, por tanto, na mellora das posibilidades de facer actividade física. De cumprirse os prazos previstos, a vindeira semana, tanto a Escola Hungaresa de Esgrima como o Maz Sport de Taekwondo estrearán as novas instalacións. Hoxe, os seus representantes estaban máis que satisfeitos co resultado. Moita máis comodidade e moita máis calidade dos adestramentos, por non falar da competición. Agora estamos un pouco na obligación aí de apretar duro e, ademais, sobre todo vindo do ano e medio que levamos, non? Que foi moi duro, creo que tanto taekwondo como esgrima conseguimos manter a xente adestrando e obtendo resultados deportivos. Nos onde entrenamos non teníamos esta calidade, entonces teníamos que entrenar dunha maneira e competir de outra, eso a veces non axuda. Aquí vamos a entrenar con todas as opcións que temos nun campeonato, entonces o nivel se vai manter, se vai mellorar seguramente, pero tamén temos moita gana de seguir crecendo como club, non só a nivel de resultados. O alcalde destacou tamén outras intervencións que se están a realizar nesa contorna, como a urbanización da zona para conectar o ximnasio co barrio de San Brais, a futura residencia de Amenceras Pace no centro sur ou os campos de Petanca e Chave.